A Deputación de Pontevedra pon en marcha a terceira edición do Circuito Máis Escénicas, cunha programación de artes escénicas profesionais en galego na provincia. Actualizamos o catálogo de espectáculos coa información precisa para seleccionar, contactar e programar en calquera momento espectáculos de teatro e danza nos vosos espazos. Entidades, compañías e artistas de toda a comunidade galega inscribiron espectáculos nunha variedade de formatos e para distintos públicos. Máis de 600 espectáculos inscritos, máis de 250 compañías participantes. Nesta terceira edición do Circuito Máis Escénicas 2026 haberá un total de 50 concellos participantes, 137 funcións programadas, 105 espectáculos en galego, 80 compañías, máis de 80 espazos culturais, cunha programación en vivo durante 12 meses, de abril de 2026 a marzo de 2027. Dámoslle voz e espazo ao sector profesional das artes escénicas en Galicia. Escoitamos e valoramos as súas achegas e as dos concellos. Máis danza. Apoiamos a categoría con entidade propia, co obxectivo de fomentar a súa programación e lograr que se dupliquen os espectáculos programados nesta edición. Máis teatro. Promovemos a programación de teatro e as súas diversas modalidades, espazos e públicos. Teatro, circo, clown, narración, maxia. Máis investimento. Aumentamos o orzamento da edición anterior, permitindo que os concellos programen con máis liberdade, o que promove un maior investimento en artes escénicas. 204.000 euros de orzamento dispoñible para o circuito, máis de 186.000 euros subvencionados, 250.000 euros de investimento en artes escénicas na provincia. Un crecemento notable do circuito en tan só 3 edicións, no que as compañías participantes medraron case un 80% e os espectáculos inscritos no catálogo se duplicaron. O orzamento subvencionado aumentou máis do 22% e case o 30% o investimento en artes escénicas na provincia. Centramos a luz do foco nos vosos espazos culturais. Máis teatro e máis danza na provincia de Pontevedra. Máis escénicas.